Aprobada a planificación para o próximo curso escolar do proxecto EDIXGAL, máis coñecido como libro digital, podemos confirmar que o número de centros incorporados a este proxecto vai aumentar de xeito exponencial unha vez que solicitamos aos centros a súa valoración para a incorporación hai un resultado con 60 novos centros que queren incorporarse a este proxecto, de xeito que esta iniciativa chegará a 154 colexios para o próximo curso, o que supón un incremento de máis dun 50% dos colexios inicialmente seleccionados. En total, máis de 11.000 alumnos de quinto de primaria e segundo de ESO recibirán unha ensinanza completamente digital.